Porque necesita as dúas condicións, é dicir, ten que ser unha carambola, igual se marca o Racing pronto, se ve que o Cacereño marca pronto, se ve que o Sporting, porque agora mesmo todo se sabe o momento, pois igual aí o equipo se pode vir abaixo. Dende logo este resultado eu creo que vos vén ben, porque deixa o Astorga prácticamente fora de toda posibilidade. É un resultado, non sei se che extrañou, Pablo. Saístes do campo, seguro que miraches o que fixera o Astorga. Sí, sí que lo miré, pero no me extrañó porque, bueno, aparte del potencial que tiene el Compos, que no sabemos aún tampoco por qué llegó a esta situación, por la calidad de los jugadores que tiene, pues por lo que comentaba antes también, se liberan a lo mejor de esa tensión y mira, son capaces de ganar fácil en casa. Pois, e o Astorga que non vai ter a Iago, que estaba sendo a Iago Beceiro, que estaba sendo unha das armas importantes na reacción do Astorga, e que foi sancionado creo que con 4 partidos. Aí estamos vendo o gol de Dani, é o que di Pablo. Gotti, Dani Hernández, Jimmy, Guillem Martí agora, son xogadores Bicho. Sí, mas que levamos dicindo toda a temporada o mesmo. Claro. É que te metes aí abaixo, Yo creo que sair é complicado. son dinámicas y todo se te pone en contra, ¿no? Y al final pues es una losa que eres incapaz de sacártela de encima, pero bueno, yo creo que todo el mundo sabe que por potencial pues es un pouco incomprensible, ¿no?, que haya bajado. Bueno, pois ao final, 4-1, polo menos despediuse de bo xeito da súa afección e ogallá volva a estar pronto en segunda B do Compos.